Satisfacción no seo do goberno rianxeiro ante o avance das obras da futura nave de Stoltzy Farm no polígono de Té. Aínda que onte tiña lugar o acto simbólico de colocación da primeira pedra, hai xa meses que se iniciaron os traballos coa previsión de que a planta poida estar operativa ao longo de 2028. As obras están moi avanzadas, calculan que estará rematado todo o proceso construtivo, incluída a futura nave, a principios do ano 2028, que nese momento poderá empezar a actividade, non? Como dixo, nós estamos moi contentos porque no seu día se escollera Rianxo para levar a cabo este proxecto. Houve distintos momentos, desde o punto de vista administrativo, de todo o que conleva o desenvolvemento dun proxecto como este, que tiveron certa dificultade. Afortunadamente, coa colaboración entre as distintas administracións e traballando man a man coa empresa, conseguiron superar esas dificultades e, como dixo, hoxe xa están ali traballando, non? Vai supoñer un investimento no noso concello de en torno aos 40 millóns de euros e vai supoñer a xeración de en torno aos 170 postos de traballo directos, pero indirectos xerará moitos outros, non? De feito, como dixo, xa neste momento se está ali traballando e son numerosas as empresas de ámbito local, comarcal, que están ali traballando xa no desterre, non? Este gran investimento pon de manifesto a transformación empresarial de Rianxo nos últimos anos, coa implantación de numerosas empresas e o 100% da superficie do polígono ocupado. Non fai moitos anos o noso polígono estaba prácticamente baleiro, non había este ruído de factorías que escoitamos, non había coches e camións pasando diariamente. Hoxe a realidade é moi distinta, hoxe non hai xa parcelas disponibles, as parcelas, ademais, estáse traballando para levar a cabo novos proxectos, e xa temos industrias que nestes últimos anos se asentaron, non? Por tanto, estamos noutra fase, afortunadamente, unha fase de asentamento de industrias, de despegue do noso polígono industrial, e iso interpélanos a seguir camiñando para buscar ese novo chan industrial que necesitamos. Unha das prioridades do presente mandato é a dotación de novo chan industrial, que precisaría dunha nova localización e o esforzo inversor doutras administracións.